Esta mañán, como decía, celebramos a reunión de Comité Clínico e membros de Saúde Pública para revisar a orden publicada o domingo pasado en referencia ás medidas que tiñamos que tomar a maiores por o brote de Amariña. Como decíamos en aquel momento, as medidas que afectaban unhas de carácter xeral o que é o ámbito dos aforos, o ámbito da limitación horaria en determinados establecimientos, tamén o limitación de grupos, a reunión de grupos, especialmente algo que vamos, en outras comunidades autónomas tamén están facendo o mismo, a declaración da máscara como un elemento obrigatorio en todo o ámbito, tanto do ámbito en espacios pechados como o aire libre.